cederlles ningún caso. Nada máis e moito. Turno ahora para o portavoz do Grupo Parlamentario da Alternativa Galega. Ten a palabra Antón Sánchez. Sí. Bueno, en canto ao esforzo polo consenso do Grupo Popular, decir que os números falan por si mesmos, non? De 105 enmendas que presentamos que se acepte unha transacción, pois, home, moi malo temos que facer, non? Se houbera un pouco de esforzo. E agora, que lle quería dicir algo ao señor Freire, parece que está ocupado, nós creemos que houbéramos chegado a moitos acordos co señor Freire se estuéramos nun lugar que non tuvera cobertura e non recibir as chamadas da Consellería. Se fose así, vamos a chegar a moitos máis acordos, pero claro, a liberdade estaba moi limitada. Por lo tanto, de 105 unha transacción xa non fai falta argumentar moito máis, non, independentemente de que se diga, que se contestou argumentando cada unha, pois non se sostén ese argumento, non? En canto á argumentación do porqué do Grupo Popular, home, parece cousas que se aceptan como se foran por gracia divina. O cambio nos ecosistemas e nos hábitats non pasa porque sí, señor Freire, pasa por unhas políticas de desleixo co monte e de abandono do monte. Evidentemente, hai máis xabarí, hai máis corzo, porque o monte está abandonado, as terras están abandonadas, e como se di no rural, está a monte. E entón, pero iso pasa tamén polas políticas da Xunta de Galicia. E o cambio de modelo da caza tamén pasa por unhas certas políticas, e pasa, entre outras cousas, por non poñer outro tipo de legislacións. Cando eu lle decía que nos abogamos por unha caza moito máis integrada no medio, que teña moito máis en conta os aspectos de coñecemento do medio, do entorno, que era a caza máis tradicional, que era moito menos agresiva, co entorno, e que implicaba non só exercicio físico de ir a cazar, sino que implicaba un coñecemento exhaustivo do medio. Eso agora cada vez se reduce máis, é unha caza máis consumista, máis agresiva, e donde o lugar onde se vai a cazar importe menos, non? O que importe outro tipo. E isto tamén se pode modificar desde as políticas públicas, e dende aquí non se modifica. Vostede falaba do exercicio responsable da caza, pero que eso é totalmente incoherente co texto. Non hai medidas que fomenten o exercicio responsable da caza. Nos lle falamos, permítese cazar en vías asfaltadas. Permítese cazar en vías asfaltadas, que para nós é unha barbaridade. Non se piden requisitos para ver se as persoas que van a cazar teñen condicións psíquicas e físicas adecuadas. Non se establecen controis de alcoholemia preventivos, fundamental tamén para o exercicio responsable da caza. Permítese circular con vehículos a motor fora das pistas. Non hai restriccións suficientes para cazar sobre solos queimados. En cambio, sí que os gandeiros, temos denunciado máis dunha ocasión no macizo central, como hai sancións a gandeiros porque o gando pasta en terreos que foron queimados anteriormente. En cambio, aquí non se poñen restriccións. Permítese técnicas de caza salvaxes, como a caza en tobo. Por lo tanto, unha cousa son falar no discurso, que queda moi ben, falar do exercicio responsable da caza, pero non se aportan elementos novos. As infraccións e as sancións son menores que a anterior lei. Despois, por outra parte, tampouco se xustifica a aportación de novos elementos en canto a unha mellor control das poboacións, respecto ao control ambiental. Tampouco se avanza, máis ben ao contrario, é moito máis laxo nese terreo, non? E despois, evidentemente, consolídase un modelo, vostede decía, da xeneración de riqueza, pero se tratan as cuestións totalmente ailladas. Isto non é terra de campos, non é Castela. Non queremos unha caza de unha pandilla de homes que veñan a cazar e que veñan o fin de semana de fora e que deixen aquí. Non, isto é diferente. A caza aquí non pode ser como
en León, en Palencia. Ten que ter unhas medidas totalmente diferentes, porque estamos cazando no medio de poboacións na maior parte dos casos. Por tanto, eu creo que se fixo unha proposición da lei tendo moi en conta a opinión da Federación de Cazadores, pero moi pouco en conta outros colectivos. Eses colectivos, señor Freire, tamén disfrutan e queren disfrutar do monte. O monte non pode ser única e exclusivamente dos cazadores. Hai xente que vai a disfrutar do monte con outras actividades que tamén ten que ter garantías. En esta lei pois non se introducen novas garantías dos novos usos do monte. E con respecto ao posicionamento das enmendas, nós tamén imos apoiar as enmendas do Partido Socialista de Galicia e do Bloque Nacionalista Galego en canto ás aceptadas do Grupo Popular, e vamos a votar pola abstención. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno ahora para o Grupo Parlamentario Socialista. Ten a palabra a súa portavoz, Patricia Vilán. Gracias, presidente. Bueno, eu vou comenzar